A lenda que vos vou contar hoxe non é privativa de Galiza. Contase tamén das costas irlandesas. Dícese que nas noites de temporales en lúa, os veciños dos povos do litoral prendían fachos ardendo nos cornos dos bois e facíanos camiñar pola costa. Os barcos que facían as rutas oceánicas ou pasar preto das nosas costas vían esas luces que confundían con outros barcos e navegaban cara a eles. Nin que decir ten que o seu fin era estouparse contra rompentes co conseguinte embarrancamento. Entón, a xente do povo salió a pillaxe das mercadurías que flotaban e que o temporal traía cara á costa. Todavía nos tempos actuais, cando algún cargueiro solta a súa carga, agora sen intervención dos veciños do povo, a xente sigue indo a facelo pillaxe da carga. Os habitantes desta vila teñen outra visión. Contan casendo. Tempos de escasez. O mercado mal. Provisto, a contaba ya era un excelente medio de vida. O único xeito de burlar aos vigilantes dos carabineros era aproveitar a noite se estaba oscura, millón. Ainda era nesas noites cando se quitaban cor barcos que transportaban aos bens farinha, pan, café, tabaco, cos que debidamente chegaron a un acordo comercial. Chegado a noite acordaron os do Barizo, achegábanse á praia co únicos vehículos dos que debutaban. Carros de bois, as que lle colocaban fachos nos cornos. Como co fin de amarase o pau. Hai que dúas visiones ben diferentes do meu feito. A ti que dis, cal che parece que sería certa?